E bueno, pois neste momento os xogadores van ao descanso e vemos como se van cada un para o seu campo para recibir as indicacións dos administradores. Son todas, güey. Son todos. Que un girado de todo. Vale, aquí estamos nosotros. ¿Qué tal, Óscar? Señor Roig, señor presidente. Óscar, Fernando, aquí estamos. Somos os que nos tocou hoxe retransmitir o encontro. Está el jamón de jabugo. Bueno, sí, temos aquí detrás as viandas, as ricas viandas, sobre todo os compañeros de Pasión Media de Comunicación están aquí degustando con nós, con estas viandas que les temos. Bueno, a verdade é que o que vos dicíamos antes, é un placer para nós estar aquí. Bueno, Óscar, que valoración podes facer desta primeira parte? Pois a verdade é que me parece que Mareante está notando as baixas que ten na 3/4. As poucas veces que se abriu o balón a mao aturulláronse bastante, perderon o balón. E que Muralla está resistindo na dianteira mellor do que eu esperaba. Si na segunda parte manteñen o tono físico, penso que poden sumar algún punto de victoria, por fin. Bueno, punto xa temos un punto bonus. Dicen de victoria, non de pero bonus. sí que nos interesaría, sobre todo, porque tal como se está poñendo a clasificación da Liga Galega 1, que todos coñecedes, xa hai unha fractura onde hai os equipos de arriba, os equipos tibios, por decirlo de alguna maneira, e os dous fríos, que neste momento son Vigo B e Muralla. Parece que tres destes dos equipos vamos a intentar loitar por evadir este último posto, pero bueno, hai que xogar todavía, a Liga non fixa máis que comenzar, ainda queda moito, e bueno, o importante é que sigamos todos adiante e que sigades disfrutando co rugby e que vallades aos campos, que é do que se trata, que sigamos sendo cada vez máis, que nos dedes os vosos aportes a través das redes sociais, que nos comentedes o que vos parece, que podemos mellorar, que é o que queremos, e bueno, a iso estamos nós aquí brindándonos estas cousas. Verdad, Óscar? Fernando xa non ten moito máis que dicir. Entonces pasa a pelota, típica xogada de compañeiro, toma o balón que non sei que facer con ele, e xa eres segunda línea, tómate as hostias. Pase do amigo. Exactamente. Tengo a boa. Bueno, a ver, Muralla ten moitas baixas na dianteira, sobre todo, e iso sempre é un problema, a medida que vaya recuperando a xente, penso que o meu equipo pode ir para arriba. Tamén é verdade que se empezas mal e non te dá recuperado a tempo, pois a liga faise moi longa e é complicado despois acórdase desos puntos, algún partido que houbo que a derrota chegou aí no límite case ao final e que bueno, son os puntos que se lembran ao final da tempada. Sí, realmente foi gamado ao partido contra Ourense. Dese falo, que o tiñamos ganado, pero no desconto Ourense fixo un ensaio baixo paus e a verdade é que levaron o partido justamente porque, bueno, non subimos a aproveitar as nosas oportunidades e eles fixeron un excelente traballo e levaron a victoria, pois justamente, non? Esa é unha das cousas que a mí me gusta do rugby, porque en todos os deportes sempre hai alguén que acaba dicindo, oye, pois a min roubou un partido o árbitro, ou isto non foi xusto, ou vas xogar a baloncesto a tal sitio e ali non se gaña nunca porque tal. Eu toda a pila de anos que xoguei o rugby xa máis salín dun campo pensando en matracar. Se o árbitro era malo pos dous, se era bo pos dous, se outro equipo é duro, pues, iba a xogar a Lalín e sabías que Lalín era un equipo duro. Bueno, pues xa sabías o que era. Viñas a xogar aquí a Lugo, tanto con Xabarín como Euita, pues bueno, sabías que acababas enterrado na lama, aqueles fermosos campos de Nadela e das Gándaras, ir tentando e recollendo a bosta de cabra para non olvidemos o fantástico campo no que o peor campo de rugby de Galicia sempre foi o do CDU. Long Byfield. O Estadio Lombao era un campo, vos recordaredes que era inclinado, que tuvemos a sorte de xogar nese campo. Recordo nun partido de Primeira Nacional que chegaron os de Málaga a xogar aquí ao Lugo e baixaron e viron margaridas no campo. Había un que dicía, hostia, margaritas, tío, pero de nos han traído. Bueno, pues xa non lle dixemos que no noite anterior, a tarde anterior, formos a quitar os restos orgánicos das ovellas e das vacas que pastaban naquel campo, non, pero bueno, isto é rugby, precisamente, gracias a Deus. Xogabas en erva, non pasaban todos os campos. Efectivamente, xogabas en erva, porque ali o campo da Universidade de Santiago, o ano que decidiron amañalo, quedou peor.
O sea, xa era malo antes, despois decidiron amañalo e aquilo parecía rugby playa. Había dous campos, efectivamente, que eran míticos. Era o campo de CDU, que era terra, terra, terra e máis terra, e cando empezou a Larín a xogar no Manuel Anxo Cortizo, que tamén era terra, terra da dura da boa. Gracias a Dios, ahora milloramos, e, bueno, todos os clubes temos campos de herba, e nas nosas condicións, pois, bueno, intentamos aproveitar, non, o que temos. Incluso os bons campos que hai en Pontevedra de herba artificial, verdad? Que, bueno, pues o rugby sí que é un campo de herba natural, pero que a larga aquí en Galicia igual vai haber que pensar en cambiar a herba artificial. A mí é unha cousa que me sorprende, porque aquí en Galicia teñamos que cambiar a nosa herba artificial, a verdade que chama un pouco a atención. Cambio climático, cambio climático. Cambio climático debe ser polo que cerra o grifo aquí hoxe, non? Porque, non estou moi certo de que haxa un cambio climático, se enteraran aquí. Parece que Por publicidade. estamos a punto de reiniciar o partido. Mueve sin problema. Hay publicidad que hay que Esto meter. siempre lo que se está viendo es aquí. Esto es el previo. ¿Saben ahí los patrocinadores? Es lo que me dijo Rubén. Me dijo que quieren juegos y con música de barrio. Es que no me acuerdo yo de traer vuestros patrocinadores. No, pero son los que me dijo. Ah, la vista Loft. Pues, ¿qué tal? Quedas como el club. Yo tengo miedo, de hecho, nosotros grabamos muchos partidos y tal, de que yo antes de meter en esto grababa muchos de las niñas y tal. Si te lo dices, Bueno, vai dar comezo a segunda parte. Saca. Repetimos o amago de saque, porque o árbitro non puxera en movimento o seu crono. Efectivamente, agora vamos adiante, son as 5:20 da tarde. E bueno, recupera o xogador de Muralla. E ti non. Efectivamente, salió un Tino, outro non, a verdad que non nos decatamos a nosa Leria, non nos decatamos dos cambios que se produxeron. Pero bueno, intentaremos velos ao largo da retransmisión. Podese ver perfectamente o xogador que entra de novo pola camiseta blanca. Pola camiseta entrou Pelao, xogador número 22 do Muralla, que é un xogador moi duro, tamén con moito oficio. Vemos como Muralla tenta abrir o balón, xogar largo, parece ser que ten problemas Alex para reter o balón. E bueno, dentro do malo, pois... Iso foi xogada de veterano. Se me escurre, dou unha patada, vai a tus e quedo ben. Veía que se lle caía casi mellor salir pola tangente que non, verdad? Pero bueno, outras veces o que pasa é que se cae o balón e os dianteiros cabreanse porque hai outro mele máis. É unha das bellas guerras do rugby. Se a 3/4 avanza ou simplemente fai melés para que se prenden os dianteiros. Eso é inevitable, eso é algo que non cambia. A loita entre dianteiros e 3/4, eso é indepinable. Pero bueno, o importante é que sempre esa sintonía e que os equipos vayan para diante xuntos, que é o que se trata, o rugby onde por xuntos. Moi boa xogada por parte de Pelao, que avanzou moitos metros, apoio por parte dos xogadores de Muralla, que parece que saen moi fortes, igual que o principio da primeira metade. Esperemos que, como ben decía Óscar antes, o físico aguante, que non se lesione ninguén. Agora mesmo que estamos vendo tamén por aquí abaixo, as xogadoras de Club Coretti Larín, que van xogar despois a 6:30 contra Muralla Rugby. E bueno, tamén temos unha tarde boa de rugby aquí hoxe que disfrutar, xa non la poderemos contar en directo, pero bueno, intentaremos que tamén que se pase unha victoria por parte das rapazas que adestra Miguel Ángel García Grandas, conocido como Rockabilly. Seguimos co partido, parece que os xogadores de Muralla siguen avanzando, agora mesmo parece que se tira por diante o xogador de Marantes, non había o árbitro. Ocasión perdida e balón a favor de Mareantes. Parece que hai unha melea a favor de Mareantes.
Medio Melé espera que o árbitro lle dé a orde para poder introducir o balón. Introduce Mareantes, estabiliza a Melé, parece que se derruba a Melé. Toque franco, por el momento la Melé. Entendemos que eso foi o que decretou o señor Graña. E Muralla Melé pide... variantes. Muralla pide Melé. Melé menos Muralla, sí. Introduce Muralla, e de cambio introduce Melé. Boa oportunidade para que os dianteiros de Muralla pues, intenten empuxar, de ser un balón limpio. Introduce y efectivamente parece que progresa a Melé de Muralla, parece que va a salir el balón perdido, muy bien ganado por los jugadores de Mareantes, que sacan y botan un peligro fuera. Un poquito a la derecha para... Sí, cuando puedes. Puedes ir cuando puedes, porque se ve ahí, se ve el cabrón. Tú sigue, ¿qué te digo yo? Quieres echarlo más para adelante, ¿no? No, claro, un montón antes para que no le pegue, mira. Ya está. É que nos ajustes técnicos que nos permiten disfrutar de unha mellor perspectiva. E bueno, vai sacar Sancho, vai sacar o foro de banda Puig a favor de Muralla. Parece ser que o xogo de Mareantes vai fastidiar un poquinho o hombro da clavícula. Tenemos que nos señalar importante y que se recupere pronto. En las medias. Efectivamente falló saque Sancho, ben gañada por Muralla a Cruz. Parece ser que hubo unha pantalla e balón a favor de Mareantes. Ben botada a Cruz, gaña metros, saca un pouco de encima a presión de Muralla nestes primeiros minutos. E bueno, continuamos co resultado inicial de 14-0 a favor de Muralla, dos ensayos por ningún de Mareantes, dos ensayos de transformacións pertinentes. E parece ser que por fin o xogo pues, sale un poquinho da zona do final, non? Mal sacada Tus por parte de Mareantes, gañada por o xogador de Muralla que perde o balón, pero o balón gañoulla moi ben sexto de veteranía do xogador de Mareantes. Vemos como ahora hai un momento un pouco de descontrol no que a presión é constante, está indicando o señor Graña un balón adiantado de xogador de Muralla. A verdade é que o Mareantes non parece estar tendo moito éxito nos saques de banda, nos saques de Tus. Penso que non gañou ningún en todo o partido todavía, nin propios nin alleos. E na Melé o Muralla, a verdade que está dando moita guerra, parece que demasiada, pero agora un pouco empuxe. Patada moi mala, tiña moita presión da terceira do Mareas do Muralla. Estamos ben a agrupación, se xoga ben, pero nada, sale o balón xogado a mao e xa empezan os problemas. O día para xogar a mao tampouco está, eso é verdade, aunque parece que agora xa pouco chove, ou chove menos. E o campo ten aspecto de estar bastante pesado, os que costa levantar as pernas para correr. Así tamén un campo máis blando para caer, porque
queda así compensado. Mareantes non aproveitar a súa superioridade numérica ao final do primeiro tempo, pois igual afectoulles bastante. Natuso Muralla está traballando ben, está gañando os balóns limpios. Xoga dianteira, outra fase máis, potencia de Vilariño, sempre dá un pouco máis de metros e o árbitro para un pouco. No, fui a lo que volvimos muchos años. Hay unos 30 segundos de teclado. Golpe de castigo a favor de Muralla, para que vamos a facer xogada ensayada. Imaginamos que xogaran con dianteira. Aproveitando a potencia que ten de dianteira. Efectivamente, primeira agrupación con Quique Díaz, abre segunda agrupación, segunda fase para outro Piller que sigue avanzando, parece que progresa o molde de Muralla. Está defendendo moi ben Mareantes, parando moi ben por os lados e parece que xa o balón está a favor de Mareantes. Efectivamente, ten Mareantes, vai botar o balón fora. Tampouco é unha patada que poida dar moita defensiva, pero perde o balón o xogador de Muralla. Moi ben, se vende moi ben a patada Mareantes, sale do agobio que tiña no principio e agora mesmo A patada saliulle mal. O que pasa é que a recepción foi mala, pero a patada saliulle mal. o resultado foi bom. Eso é outra cousa. A patada... Porque feito os medios, non? Aproveitamos tamén para recordarnos os adestramentos que tiveron hoxe a selección sub-16 e sub-18. A sub-16 todo un adestramento hoxe na Cea da Má pola mañá de 11 a 2, os homens de Faus Portos e Pablo López de Sotomayor tiveron unha xornada moi agradable na Coruña. Tamén adestraron a sub-18 en Monte Porreiro e a sub-21 ten adestramento mañá en Fonte Carmoa de Nación Rosa de 11 a 2. Os homens de Chami Doai. Esta primeira convocatoria entre estas seleccións engloban a maioría dos rapaces que son seleccionables e logo pues, intentarán facerse posteriores convocatorias da que sairán os equipos que nos representarán nos campeonatos de España. Efectivamente vemos como Mareantes está empezando a sacudir a presión inicial e pouco a pouco está xa máis cerca do campo mundial. Evidentemente vemos como os xogadores xa non van tan alegres, tan frescos, van andando prácticamente a tus, intentando recuperar fondo, pequeno truco de veterano. Vai facer o cambio no entrenador de Muralla, sae Sancho e entra Belino Roca, tamén outro clásico, outro home de club que leva muitísimos anos, exjugador de Huita. Damos unha aperta de aquí, aproveitando que vamos aquí a todos os nosos excompañeros de Huita, excompañeros, no meu caso tamén foron rivais, pero amigos a maioría deles, compañeros despois moitos.
Ben, vemos como hai un salto rápido de ese golpe de castigo de Carlos en unha Pegaña. Agrupación por parte de Muralla, sigue abrindo o balón. Progresa moi ben o xogador de Muralla, que retido pola camiseta, sigue empuxando moi ben, a moitos metros. David Sobrino abre bola, moi ben para dentro hacia Tino, Celestino tamén. Outro xogador que tiene moi batallas. Agrupa e vai abrir o balón para o lado dereito. Albino Roca tira o chan para agrupar e seguir na posesión do balón. Ahora mismo intentan abrir, intentan separar. Vemos como vai avanzando o xogador de Muralla, Alfonso, é retido por dous xogadores de Mareantes, pero Muralla sigue gañando metros. Tira, cae o solo a agrupación, moi dinámico o xogo de Muralla, en contra do que parecía, do que se presumía nun principio. Xogadores moi dinámicos con moitos apoios. Vemos ahora como Rambo gañou moitísimos metros. Siguen abrindo o balón, moi ben o balón aberto, lástima esta fase final, pero bueno, a verdade é que a xogada de Muralla conoce mucho de nosotros. A verdade é que a xogada de Muralla foi moi boa e o árbitro decretou fora de xogo da liña de Mareantes. Veremos a ver que fai Muralla, se decide tirar a paus, sumar 3 puntos ou seguir xogando. E notase moito quen é o presidente do clube, sempre quere sumar puntos, sumar puntos, sumar puntos. Estamos cerca de paus, vamos a tirar a paus, a ver sumamos 3 puntiños. Perdón. Hoxe non debería estar como presidente de Muralla, teño que estar como federativo. Pero bueno, os colores son os colores que vamos a facer.